¿Dónde están? ¡Que no se ven! ¡Os cartillos do PSOE! Si persiste en esta actitud de interrumpir las intervenciones, tendré que paralizar un O nivel de deterioro das relacións entre o colectivo de traballadores e traballadoras das contratas do Concello de Vigo e o Goberno Municipal está pronto a atinxir o límite do admisíbel, en opinión da Ciga Servizos. Despois de meses de compromisos incumpridos e conflitos latentes nas empresas suxeitas á concesión, e perante unha actitude desprezativa e de falta de diálogo por parte da Alcaldía, decidiron protestar durante o pleno no que se ían aprobar os orzamentos municipais. O goberno socialista alude a que quere xenerar máis emprego e beneficiar a sociedade viguesa e o que está facendo Abel Caballero en todos estes meses que leva gobernando é todo o contrario, que cada vez hai máis deterioro no emprego e sobre todo nas contratas municipais que gracias a súa colaboración con certas empresas disminuíron en un 20% o que é o prego de condicións de cada contrata. O protesto chega ao mesmo día no que o Pleno aproba a moción do BNG de aumentar o fondo social en 300.000 euros como contraprestación á perda do poder adquisitivo dos asalariados e asalariadas municipais após os continuos retallamentos e a supresión da paga extra de Nadal. Este goberno ten que buscar unha solución para estes traballadores e traballadoras que están hoxe aquí para expresar as súas reivindicacións. O Pleno Municipal foi suspendido de forma unilateral por parte do alcalde Abel Caballero, que non quixou ouvir as demandas laborais. Menos recortes e máis traballo! Menos recortes!